O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuíña, entregaron esta mañá un total de 157 desfibriladores destinados aos corpos de bombeiros comarcais, os GES e as agrupacións de protección civil de toda Galicia. Coa entrega deste material, o goberno galego continúa coa súa aposta por reforzar a resposta ante posibles emerxencias que poidan ocorrer en calquera punto da comunidade. Estas entregas, que son pequenos investimentos, pero importantísimos, porque estamos falando de diferencia entre poder salvar ou non salvar unha vida moitas veces, tamén queda esa importancia que teñen. E ao final as emerxencias son o primeiro recurso cando as cousas se poñen mal e, polo tanto, non podo, sino en nome da Xunta de Galicia, agradecer a todas estas persoas, moitísimas delas voluntarios e voluntarias que recibiron ou van recibir a formación necesaria, que están dispostos a asumir a responsabilidade nun momento en que a diferencia entre salvar ou non salvar unha vida é saber que facer, pois ali van estar eles para que a diferencia sexa positiva e que esa vida se poida salvar. Por lo tanto, a Xunta de Galicia, como sempre decimos, o mínimo que pode facer é dotar dos medios para que despois as persoas, coa súa entrega e coa súa dedicación, poidan facer o posible. Pola súa banda, o conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuíña, remarcou tamén a importancia destes aparellos de cara a mellorar a asistencia a aquelas persoas que sufran un accidente cardiovascular. É indudable que temos un tempo aí que temos que todavía salvar vidas, o tempo que tardan en chegar ao operativo sanitario. É necesario que haya despliegue tanto de equipos como tamén de persoas que teñen capacidade de utilizalos. Aquí temos os voluntarios de protección civil, que indudable que son fundamentais dentro das emerxencias en Galicia, e tamén que a través deles podamos chegar á cidadanía en xeral, non? Que haya formación de cidadanía en xeral, porque necesitamos que cada un dos cidadáns de Galicia este formado para manexar un destes equipamentos. Os desfibriladores hoxe en día son un aparello moi sencillo, que queremos eso, que sea conocido, que este nos todos os lugares de Galicia e así podamos disminuir esa mortalidade prehospitalaria que é o que, digamos, nos queda por cubrir de forma, desde logo, que nos sitúe dentro dos mellores a nivel europeo.